Bos días, hoxe imos facer unha torta de aceite típica de Málaga e os ingredientes tédelos aquí. 180 gramos de azúcar, 170 mililitros de aceite virxen extra, moi importante, 230 mililitros de leite enteira, 10 gramos de anís, 250 gramos de fariña, un sobre de levadura química, de levadurina, e máis ou menos 50 gramos de almendra cruda. Estes son os ingredientes. Vamos alá. O primeiro que imos facer é o azúcar, co aceite, mirade a cor, moi importante que sexa virgen extra. O leite, o anís. Todo isto ímolo batir con batidor manual. Bueno, isto xa está. Mentras xa puxemos o forno a 170 grados para que vaya quentando. Agora, imos añadir a fariña e seguimos remexendo. A fariña. Xa está. Vedes? Mirade como queda. Agora solamente collemos un molde ao que lle puxemos un papel vegetal. E imos poñelo. Agora que axuda dunha lingua raspamos todo. Xa sei que isto é moi larpeiro e máis de un ou unha querería lamber, pero bueno, vamos a deixar o menos posible. Unha vez que este, vedes, vamos a botar un pouquiño de azúcar por riba. E agora vamos decorar cas almendras. De azucre. E xa vai para o forno. Bueno, xa vai ao forno, 170 grados, xa está quentiño, e vamos a deixalo aquí, pois entre 30 e 35 minutos. Vémonos agora. Leva xa 30 minutos no forno, imos a ver se está. Mirade que espetáculo. Vamos pinchalo. E sale completamente seco. Entón, apagamos e deixámoslo aí un par de minutos, vale? Despois, unha vez que o saquemos, botámoslle un pouquiño máis de azúcar por riba, tamén a gusto. Xa estivo un ratiño aquí descansando e agora ímolo sacar e así en quente. Mirade o azúcar que queda por riba, e ainda lle vamos a botar un pouquiño máis. Un pouquiño. Que sempre así, en quente, queda pegadiño e crujiente.